Bueno, pues nada, como vos decía, antes de nada, pois agradecervos a vosa asistencia e nada, tampouco me vou a liar moito porque realmente quen ten que contar vos cousas son os especialistas que temos hoxe aquí con nós. Esta é unha actividade que nos ofreceu o Concello da Guarda a través de diversos departamentos, entre eles Educación Familiar e Servizos Sociais, a Oficina de Información Xuvenil do Concello, nos colaboramos na organización desta actividade que, como vedes, é un obradoiro de sexualidade dirixida ao alumnado de primeiro da ESO. Os obxectivos, como pon aí na invitación que se vos ofreceu, o obxectivo desta conferencia e tamén dos obradoiros que a continuación se van a impartir ao alumnado de primeiro da ESO. Como farades hechos xa, como preparar aos nenos e nenas para unhas relacións afectivo-sexuais sas e responsables. É un tema que nos preocupa, é un tema que complementa a nosa labor como educadores e educadoras. Entonces, estas sesións van a organizar en 6 días. Cada grupo terá a súa sesión e van a ser responsables Esteban Figueirido, que nos acompaña hoxe aquí, que tamén vai a participar na conferencia, que é psicólogo especialista en terapia familiar. O segundo apelido non o digo porque é moi difícil para pronunciar. Tamén se encargarán destes obradoiros dirixidos ao alumnado Dolores Estevez Rodal, que é Loli, aquí pon Dolores Estevez Rodal, que é a matrona do Centro de Saúde da Guarda, que nos acompaña aquí, tamén vai a participar hoxe na conferencia. E tamén participarán os obradoiros dirixidos ao alumnado Carmen Mosquera Pérez, que é a pediatra do Concello de Saúde do Centro de Saúde da Guarda, e tamén temos o placer de recibila hoxe aquí na conferencia. Bueno, como vos dixe, son 6 sesións dirixidas a cada un dos grupos de ESO que temos actualmente no Instituto. En concreto, este ano son 3 grupiños, e a finales dos obradoiros que se organicen cos alumnos e alumnas, haberá unha valoración e unha avaliación e unha posta así en común con pais e nais a partir do 13 de abril, non, uns días máis adiante. Entonces, estade atentos, avisarásevos naturalmente con tempo suficiente para facer esa valoración que nos parece interesante, unha vez rematado os obradoiros, tamén valorar os objetivos acadados e cosillas tamén que ao mellor teñamos que apuntar para próximas actividades que organicemos. Ben, entonces só me falta por presentar a Soledad Rodríguez Crespo, que é a traballadora social dos servizos sociais do Concello e tamén vai a participar hoxe na conferencia. Eles agora xa empezamos coas intervencións e ao final teremos un pequeno debate, se vos parece ben. Entón, atenderán os especialistas que nos acompañan hoxe as vosas preguntas, as vosas dúbidas ou cualquier cousilla que queirades. Bueno, buenas tardes a todos e a todas. En primer lugar, quero agradecer a Pilar e a todo o equipo directivo deste instituto e aos profesores por estar sempre colaborando e deixarnos participar nestas actividades que sin eles realmente non podíamos chegar a tantos nenos como conseguimos chegar ao vir aquí ao Concello.
ao Instituto. Bueno, sobre todo daros as gracias a vosotros por estar respondendo a esta chamada nosa que facemos a este proxecto que, como acaba de decir Pilar, temos a verdad moita ilusión porque creemos que é moi necesario na situación na que estamos vivindo agora. A chamada vos non é solamente que veñadas hoxe a ver que contamos, que decimos. Queremos contaros de que van a tratar, que van a falar con vosos fillos nos diferentes talleres que van a levar a cabo Loli, Carmen e Esteban. A chamada de hoxe tamén para que seades conscientes de que vos, como pais, sodes a parte máis importante na educación cos vosos fillos. Entón, hoxe queremos que os sintades partícipes do proxecto e tamén que sodes a parte máis importante da educación cos vosos fillos. Quero que a chamada de hoxe e a vosa resposta é en ese sentido.